En Meaño, a contornado o Centro de Saúde, o Colexio As Covas, o Centro de Maiores e o Pabillón Municipal de Deportes xa loce imaxe renovada. O Concello deu por rematadas as obras de humanización da rúa Herminia Fariña. As obras consistiron en dotar de novos servicios de agua, de saneamento, de recollida de pluviales, de electricidade, de telecomunicaciones e logo ampliamos o vial a 12 metros e humanizamos con losa de hormigón e dotamos tamén novos espacios verdes. É unha obra moi necesaria, moi demandada polos veciños e que une, é unha obra estratégica que une o centro de Meaño co Colexio CIP As Covas de Meaño, co Centro de Maiores, co Pabellón de Deportes e co Centro de Saúde. A nova rúa de 210 metros de lonxitude mantén a circulación en dobre sentido, con velocidade limitada a 20 km por hora. Unha aposta pola seguridade viaria, tendo en conta a gran afluencia de peóns que se rexistra cara ao centro de saúde e ao colexio. Sí, a percepción é moi boa. E tamén queremos agradecer aos pais e aos profesores que colaboraron en todo momento, porque tuvemos que desviar o tráfico por outros viales secundarios, e xa no último día de curso do ano pasado, pois xa podemos acceder aquí, acceder aos autobuses e tamén habilitamos un espacio aquí de novo de aparcamiento. Ademais, a actuación habilitou tamén novas zonas verdes e de humanización, con beirarrúas de formigón ás dúas beiras da estrada e 3 pasos de peóns pintados de cor granate. Ganouse prioridade peonier e, sobre todo, a ampliación. Pasamos un vial de 6-7 metros a un vial de 12 metros e tamén dotamos nun espacios verdes, co cal humanizamos a superficie, cambiamos tema de iluminación con novas farolas e señalización vertical e horizontal. Prioridade peonier sobre os vehículos. O proxecto contou cun orzamento de ao redor dos 500.000 euros e foi financiado o 50% entre o Concello e a Xunta de Galicia.